Finalmente, os veciños de Monte Porreiro conseguiron o seu cometido. Tras a protesta do outro día no pleno e a reunión mantida nesa xornada pola noite, o portavoz da Asociación de Veciños O Mirador solicitou ao Concello que suspenda a instalación destes composteiros na zona. O goberno local ten previsto que se organice unha comisión para tentar chegar a acordos que permitan atopar as mellores localizacións para estes composteiros comunitarios. E, por tanto, calculo que entre o mércores ou así, mércores, xoves ou máis tardar, estará en condicións de facilitarllos aos grupos da oposición, non? E a partir de aí, pois, iniciaría os trámites que van normalmente, que son reunirnos despois con cada grupo independentemente, reunión do CER, reunión cos sindicatos, e volta a reunión coas entidades veciñais, etc., para xa, despois desa fase, facer o orzamento definitivo e lanzalo xa directamente ao pleno. O voceiro do goberno local tamén anunciou que entre este mércores ou xoves estará listo o borrador dos orzamentos pro vindeiro ano. Ali se fixo unha comisión para ver se é posible chegar a acordos para a implantación destes composteiros, incluso variando zonas ou incluso de maneira consensuada. Neso están, por tanto, digamos, este incidente non vai a interrumpir pois o desenvolvemento da implantación dos composteiros comunitarios no resto dos sitios, non? Despois de manter unha reunión cos voceiros do resto dos partidos da oposición e coas federacións dos veciños, dende o Concello agardan poder pechar os orzamentos en tempo e forma para poder levalos ao pleno no mes de decembro. 2.310,33 euros dos daños causados.